porque, por exemplo, Banet presenta casi simultaneamente os proxectos da Casa dos Villanueva na rúa de Montero Ríos e de un edificio racionalista bastante bo, por certo, na mesma de maneira que conviven eses estilos. Moitos deses edificios racionalistas están destruídos, desgraciadamente, outros se conservan, pero lle dan lle deron, antes de que empezase o espasmo edificatorio furibundo dos anos 60, pois lle deron, digamos, a súa fasquía específica ao Dr. Teixeiro, a primeira parte de Montero Ríos, etc. Bien, o gran punto de inflexión en todo este proceso chega o final da dictadura, o tardofranquismo, entre 1960 e 1975 aproximadamente, cando, por mor, sobre todo, da masificación dos estudios universitarios, pois hai unha auténtica eclosión, a primeira, eclosión constructiva, que fai que se cubra aceleradamente, que se construa aceleradamente todo o chamado ensanche, que logo, con resignación, os compostelanos calificaron de estreche, pero naturalmente que se faga con criterios urbanísticos absolutamente indeleznables, como todavía os que seguimos sufriendo. Es decir, as calles estreitas, as ruas estreitas, os edificios moitísimo máis alto, a ausencia non hai máis que unha praza, que máis ben parece unha rotonda de tráfico da que se procura adecentar, que é a Praza Roxa, non hai zonas verdes, non hai previsión de equipamentos, non hai nada de nada. É a especulación e o capitalismo salvaxe en estado puro. Pero, en todo caso, é a válvula, bueno, tamén se acaba de construir a Rosaleda e outras cousas menos... En todo caso, é o que permite un desplazamento de población non somente aloxar a eses universitarios que, dado o estado das comunicacións da época, non iban e volvían a casa todos os días, sino que estaban aquí durante os 9 meses do curso e que digamos, os números se disparan, non só aloxar a esos, sino que se produce un desplazamento moi significativo da poboación do Casco Vello cara a ese ensanche e cara, como se podían, a Rosaleda. Ao mesmo tempo, xurden novos barrios, obreiros, na maior parte, necesariamente, como a Pontedriña, Vite, Vista Alegre, se cubre a Avenida de Lugo, e, en resumidas contas, a cidade, por primeira vez en moitos séculos, rompe violentamente ese corsé ovalado no que estivera metida durante tantos anos. E logo xa, nos últimos 25, 35 anos, pois que lle vou contar? Ben saben o que está a pasar. Todo o crecemento da cidade en que, digamos, hai unha expansión aceleradísima en todas as direccións, cara ao sur, cara ao norte, menos cara ao oeste, porque está a barreira do Val do Sarela e o Pedroso, pois cara a todos os demais sitios, de maneira que todo é construcción. E isto plantexa, a mí por lo menos plantexame unha pregunta que non acabei de contestar satisfactoriamente. Si nestes 35 anos, sobre todo desde o ano 1990, con a segregación das universidades, diminuiu o número de universitarios fortísimo que residen en Santiago durante o curso. Si, ademais, os matrimonios xoves teñen que irse a Bertamiráns, a Cacheiros, etc., para mercar un piso, porque aquí non poden mercarlo, etc. Si todo eso implica unha baixa da demanda real de vivenda, como é posible que se este construindo máis que nunca tanto ademais da baixa? Pois misterio, para mí un misterio, e aí o veis. Pasamos rápidamente, porque... Pasemos a características económicas e sociais das cidades, simplemente pinceladas moi
moi fácil, además que isto é de sabido. Bueno, como é ben sabido, pero hai que decirlo, pois Santiago, entre 1900 e 1960, ten unha estrutura e un papel económico e unha estrutura social que non se diferencia moito das que tiña no século XIX. E, se me apura, casi das que tiña no XVIII. É dicir, que é unha cidade basicamente de servicios para un amplio territorio circundante, de artesanos, de comerciantes pequenos, etc. E, ademais, claro, ademais ten a iglesia, claro está, non, con toda a súa presencia e toda a súa forza, que, con todo, se perde, en boa medida, no século XIX, polo menos, a forza económica. E ten a universidade, que sirve a toda a Galicia. E coa universidade tamén un hospital e uns servicios médicos que non se limitan a Santiago e a súa área de influencia, sino que tamén abranguen un pouco máis. Pero non máis. Esta é, digamos, a cousa. E, ademais deso, sí, hai algo máis. É o notable peso das actividades agrarias. E non só cando incorpora Conxo ou cando incorpora Festa, sino antes de incorporar eso. Es decir, hai unha interpenetración campo-cidade no Santiago tradicional, que tamén xa casi un tópico, e que fixo decir o autor Pedrallo aquela famosa frase de que é a única cidade na que o campesiño, na que o labrego non se sinte extraño. E tamén está ese outro tópico e esas fotos que un tópico de los carros de bois por o Rodo Vilar e pasando cara a Santa Susana ainda nos anos 60, non? É dicir, esa simbiose entre a agricultura e o campo e as actividades propiamente humanas. Bien, a partir dos anos 60, en toda España, como é sabido tamén, se inicia un desenvolvemento económico a pesar da dictadura, non gracias a dictadura, sino a pesar da dictadura, un desenvolvemento económico que cambia progresivamente o país. En realidade, a verdadeira industrialización de España non se produce no século XIX, eso sí é certo para o País Vasco e antes para Cataluña, pero para o conxunto do Estado, a verdadeira industrialización se produce entre 1960 1959, máis exactamente, co plan de estabilización e a reconversión a que se nos obrigou por ingreso na Comunidade Económica Europea a mediados dos 70. Ese é o período da gran industrialización. Como afectou esa gran mudanza do conxunto de España e de Galicia, como afectou a Santiago? Bueno, formalmente, se nos atendemos a ese rollo de sector primario, sector secundario, sector terciario, pois formalmente Santiago tampouco cambiou moito, porque sigue sendo fundamentalmente unha cidade terciaria e complementariamente secundaria, moi complementaria. Sin embargo, dentro desa aparente continuidade formal, producíronse cambios moi sustanciosos. No sector servicios, que sí a ser foi sempre o máis importante da cidade, pois xa deixou de ser un sector servicios anémico nesa pequenísima universidade de provincias que tiña a cidade para, digamos, crear ou, digamos, aceptar o que creaban os demais. Pois, en primeiro lugar, a universidade convírtese entre 1970 e 1990 na gran fábrica da cidade, na que aporta máis activos ocupados como unidade económica e máis consumidores. Isto non cambia. A partir do ano 90, coa segregación e co, digamos, ascenso de outros sectores productivos, pois o papel relativo, incluso en termos absolutos, da aportación da universidade da cidade baixa notoriamente.